Citámonos con José Sanxenxo para coñecer máis detalles desta nova asociación. El, xunto cun grupo de xubilados do Salnés, acaban de poñer en marcha o colectivo Sabia Bella de Galicia. Un dos seus principais retos é a creación da primeira residencia de maiores da comarca en réxime de cooperativa. Isto non é novedad, no resto do Estado español existen xa este tipo de vivendas cooperativa para maiores e non precisamente hai que esperar a estar un imposibilitado e non poder moverse, senón que incluso nunha edad media, pois hubo personas que se uniron e dixeron, bueno, pois por uns motivos ou outros, que se encontraban solos e facendo este tipo de cooperativa, pois se uniron a outros e viven en comunidade. O colectivo está convencido de que este proxecto pode funcionar. Para iso, din, precisan da axuda das administracións. Teremos que poñernos en contacto coa Consellería correspondiente da Xunta de Galicia para que aporte o que este dentro das súas posibilidades, porque non cabe duda que se aporta uns diñeiros ás privadas, a xente que ingresa en privadas, en algunha pública que empeza a aparecer a partir da hora, pois, como non, penso que vamos a ter dereito non solamente a unha axuda económica, sino a que tamén nos preste unha serie de servicios, como pode ser limpieza, como pode ser sanidade, como pode ser o tema de cociña, etcétera, etcétera. Pero a titularidade do centro sería dos cooperativistas que decidan entrar no proxecto. Creen que para comezar o ideal sería un grupo de 20 ou 30 persoas. Avanzan que xa estudan facerse cun hotel para transformalo nesta nova residencia. Sabemos, eso é público, que na comarca do Salnés e Pontevedra existe unha serie de hoteles en venta. E a nosa posibilidade cal é? Ou comprar ou alquilar. Mellor comprar, porque isto non é un proxecto para un día nin para unha semana, pois partindo da base da compra dun hotel coas características necesarias para ese grupo de personas, pois habrá que facer melloras, o sea, melloras simples, pero melloras, porque prácticamente pensando nesa realidade, un hotel é o que máis se semella a unha residencia de maiores. Mais alá deste gran proxecto, o colectivo naceu para facerse eco de outras reivindicacións dos xubilados, mellores condicións do servizo de axuda no fogar, a exención de facer a declaración da renda aos xubilados que perciban menos de 30.000 euros ao ano e, por suposto, unha mellora das pensións que piden que se blinden por lei. Todo que nos logremos e fagamos, isto non é solamente pos que estamos agora. Non cabe duda que isto é unha loita que emprendemos agora, pero que vaya a ser beneficioso pos de ahora e máis pos que veñen atrás. Iso é o que debemos e recabamos precisamente apoio non só dos maiores, sino das persoas xóvenes e menos xóvenes, porque é algo que vai a ser para todos. En esa loita fan un chamamento a participar este mércores en Pontevedra nunha movilización en defensa das pensións nunha convocatoria simultánea que se estende por todo o Estado. Baixo o lema, somos 49 millóns de pensionistas.